Estamos ante 55 proxectos de obra xa completos que darán como resultado 2.688 vivendas e 500 millóns de investimento repartidos por toda Galicia, o que permitirá que todas as empresas teñades múltiples oportunidades dentro do noso territorio para planificar a nosa estrategia neste ano tan importante para a vivenda en Galicia. Para un maior detalle e co obxectivo de mostrarvos perspectiva económica desta planificación por tramos de importe, contamos neste 2026 con 31 obras que licitaremos de ata 10 millóns de euros, 15 obras que licitaremos que teñen unha horquilla entre 10 e 20 millóns de euros, 3 obras con unha horquilla de 20 e 30 millóns de euros e 3 obras por riba dos 30 millóns de euros. Contamos con que esta variedade de importes e de tamaños de obra permitan o acceso a todo tipo de empresas para aunar así esforzos e acadar o obxectivo que temos por diante. Movilización histórica de case 500 millóns de euros para novas vivendas de promoción pública porque temos orzamento e porque temos planificación previa dende a Xunta de Galicia que o fixo e que o fai viable, posible e medible, apostando sempre por esa Galicia calidade. Moitas gracias.